A recén reformada Igresa de Feás acolleu esta fin de semana a celebración de San Roque dos veciños de Vilacha. O pasado 8 de agosto tivo lugar a inauguración da Igresa de Feás, que ven de rematar unha reforma de prácticamente a totalidade do edificio para arranxar a gran deterioración que tiña. Hai 2 anos comezaron a valorar cos veciños a necesidade de facer as obras e empezaron a pedir os permisos de obra a patrimonio. Un ano despois iniciaron as obras que se retrasaron debido ao confinamento desta primavera. Foi unha reforma total da Igresa, excepto das paredes, todo é novo. O tellado, o interior das paredes, os bancos e o retablo. Os veciños da parroquia, tanto os presentes como os que viven no exterior, participaron no financiamento desta obra, así como tamén o Bispado de Ourense. O orzamento foi de 150.000 euros. Na inauguración do sábado 8 participou o Bispo de Ourense dando unha misa para dar as grazas. Os veciños de Vilacha asistiron á Igresa de Feás para celebrar a misa na honra de San Roque, onde o párroco Ramón Veloso fixo referencia a estas obras. Que prácticamente, falamos por da fora especialmente, que prácticamente quedaron as paredes. Todo o demais é nova construción ou restauración. Con iso, pois tamén agradezco a todos da fora que participaron cos seus donativos en favor desta obra. E tamén lles podo dicir, para a información de todos, que xa sabemos os que estamos aquí, que se construiu esta nova iglesia prácticamente coa axuda de todos os veciños, a axuda da Comisión do Pueblo e a axuda tamén do Bispado, cousa aparte que non estaba incluída neste proxecto é o retablo que tan bello e hermoso quedou para a nosa contemplación, que foi donado por unhas familias da comunidade parroquial. Isto é todo o temos que dicir, e solamente deseamos que todas esas xentes que se encontran lexos da parroquia pois teñan a dicha de un día volver e poidan contemplar a nova iglesia da súa parroquia. Isto é o que máis deseo para todos nós, os que estamos aquí, os que están fora e todos aqueles que teñen cariño a este pobo que lles veu nacer.